Cada vez máis familias precisan axuda para chegar a fin de mes. Cáritas de Ribeira notou un incremento de persoas que precisan alimentos ou axuda para o alugamento. Cada vez máis persoas non conseguen chegar a fin de mes. O aumento generalizado de prezos estes últimos meses causa estragos nos petos da poboación da comarca. Cáritas Ribeira, que atende a preto de 250 familias, viu incrementado o número de usuarios que xa non só precisan de alimentos, senón tamén de axudas para o alugamento, o butano ou a luz. Unha afluencia maior de persoas, quizás non en atención primaria, non? Me refiro a persoas que veñen pois con situacións familiares diversas, pero non só por alimentos. Estamos notando un aumento nos alimentos, porque temos este ano sobre 240 familias que están vindo aquí a recoller alimentos, mentras na atención primaria temos 158 aproximadamente. A razón de que por que veñen ao Banco de Alimentos unhas persoas e, sin embargo, non veñen a atención primaria a solucionar outros problemas é porque hai familias que necesitan compensar un pouco ese pequeno soldo que teñen para poder chegar a fin de mes. Este ano a Operación Quilo de Cáritas arrancará o 1 de decembro nos supermercados de Ribeira, que contarán con carros para depositar alimentos, sobre todo non perecedoiros. Hemos pensado o día 1 empezar xa ca Operación Quilo de Cáritas. En todos os supermercados de Ribeira temos os carritos, non? Poñemos ali un cartel de Cáritas, un mensaxe, cada ano poñemos un distinto, para que a xente vaya deixando ali alimentos. Esos incorporámonos ao Banco de Alimentos. Entón, en este mes o Banco de Alimentos vais a surtir dos supermercados desta campaña Operación Quilo, máis o que traemos do Banco de Alimentos das Rías Altas, de Santiago, e despois temos particulares e empresas que nos chaman, que, pois, o do caso ou de outro supermercado, para que estemos por aquí, que nos traen unha furgoneta chea de alimentos diversos. O sea que este mes é un mes que vamos a ter bastante traballo en ese aspecto, é un mes sempre positivo. Aceite, azucre ou galletas son os produtos que máis precisan. O que máis necesitamos realmente, o que antes se termina, é aceite, fariña, azúcar, leite e galletas tamén. Sí, porque aquí sale bastante galleta tamén para rapaces, familias con meniños. Ademais, de cara ás celebracións, Cáritas Ribeira entregará un aguinaldo composto por alimentos variados para que as familias teñan suficiente para celebrar estas datas. E depois facemos unha campaña especial uns días antes da Noite Boa, con un aguinaldo tamén especial, unha bolsa un pouco distinta, non? Para un cariño para as familias. Eso facedes antes de Noite Boa? Sí, o día 22, 23, vamos a estar aquí abertos para o reparto de Nadal. O ano pasado recadáronse 14 toneladas de alimentos. Espérase que este decembro sexa igual ou mellor, porque a solidariedade precisa dun empuxón máis forte este 2022.